Boas tardes, comezamos unha nova edición do Xornal Semanal. O Xornal Semanal con Rubén Rosende. A vivenda foi o tema protagonista esta semana no Concello. No pleno deste xoves acordouse por unanimidade ceder un terreo de 1.500 metros cuadrados ao Instituto Galego de Vivenda e Solo. Ese terreo, ademais dun colindante, adicaranse á construción de vivenda de protección oficial. Ademais, o pleno rexeitou a moción presentada por Móvete, na que se propoñían varias medidas para abaratar os prezos das vivendas. Todo na mesma semana no que o BNG alertaba no Parlamento galego de que o prezo da vivenda aumentou un 44% nos concellos de Rodeiro, Lalín e A Estrada. O servizo de hemodiálise chegará á Estrada. Será un modelo de hemodiálise intermedia que permitirá que algúns usuarios fagan as súas vivendas e que os outros fagana desde o centro de saúde. O Partido Socialista exixiulle medidas ao Ministerio de Transportes ante a situación da Nacional 640. Unhas medidas que se levan anos reclamando e que aínda non chegaron. Onde tamén andan reclamando medidas e tampouco chegan é na estación de autobuses. O colectivo A Estación, que emprega este espazo como sede, tivo unha reunión co alcalde onde o mandatario explicoulles que este ano non poden asumir o custo das obras. Un custo que ascendería a uns 500.000 euros. Ademais, a estrada poderase ver á vez nun máis dun cento de países. O 27 de febreiro, a segunda etapa do Gran Camiño chegará ao Concello. A meta situarase en Calvo Sotelo, pero os ciclistas terán que afrontar un circuito que promete. No apartado cultural, esta semana presentouse a programación do Ano Cultural Avelina Valladares e tamén do Panic. E como poden comprobar, o formato do Xornal Semanal acaba de mudar. O sea, este formato será o que vexan a partir de agora, dado que o proceso de grabación e edición normalmente leva varias horas e eu agora estou tamén dentro dun novo proxecto, algo que me quita xusto parte do tempo que necesito para a grabación e edición, co cal buscamos un novo formato que se complementa o vídeo, pero tamén a web. A través do código QR que poden novamente todo o tempo na pantalla, poden acceder ao resumo das noticias con ligazóns ás diferentes noticias publicadas nos medios estradenses. Ademais, en datas sinaladas, pois o Xornal Semanal volverá a facer especiais como o que se fixo en Ribela. E con isto rematamos por hoxe e vémonos a semana que ven.